Moi boas. Tendo en conta o meu traballo, é difícil que poda ser totalmente obxectiva, non? Pero se hai unha cousa na que penso que estaremos de acordo é en que se queremos lectores adultos, temos que mimalos desde cativos. No libro galego actual, digamos, no que poderíamos considerar o libro infantil, encadrando a franxa entre os 0 e 7 anos, penso que a día de hoxe hai oferta suficiente, variada, diría que libros moi atractivos para cativos, distintos temas. Quizás se buscase un pero, diría que andamos un pouco escasos de libro informativo. Entón penso que aí non hai maior problema. Se tivese que buscar unha eiva, penso que sería xa na segunda franxa de idades, o que consideramos máis literatura xuvenil. Hai autores e ilustradores galegos moi bons, pero que en algúns casos pasan máis desapercibidos. Os rapaces que son lectores non necesitan ningún tipo de axuda, digamos. Precisamente dos que temos que tirar son dos que lles custa máis, dos que son pouco lectores. Eses son os que temos que intentar atraer. E como en todas as cousas da vida, pois moito entra polos ollos. Hai algún editorial actualmente que está enfocando máis esa estética, digamos, as capas, facer unhas portadas atractivas, que inda que nos poda parecer que non é importante, eu desde o meu punto de vista así privilexiado, nese sentido, vexo que hai moitos rapaces que desbotan obras interesantes e moi boas, pois en moitos casos porque non lle resultan atractivas por fora. A editorial galega, a nivel xuvenil, ten moitas coleccións, digamos, que son consideradas como prescripcións das escolas, e os rapaces que non son lectores eso tiros para atrás. Co cal, se me pedides, non sei, un pouco a idea de decir que podemos intentar mellorar, penso que por aí deberíamos entrar. As cousas entran polos ollos, e aquí vemos que os rapaces non lectores lles interesan coleccións que lles atraen nun primeiro vistazo e despois, a partir de aí, sumerxirse un pouco nas ideas.